podemos? Eu falei, pero como ese home xa sabe, fala para non mirar. Algo che diré. De sempre. Podemos polo de sempre. Que pasa, cara? Eu non vou. Como? Que polo de sempre non vou. Si a misión é máis ben non de maravilla. Como que non vai de maravilla? Agora que sacamos un espectáculo por fin. Pero é fantástico. A ti moito che gusta estar fora da casa. Estás en dono. Non nos deron ninguna subvención. Pois entón, válenos para promocionar. Seguramente que desde o concello nos axude. Non me fales deses. Que lle imos a dar? Non fan outra cousa máis que pedir e pedir. Sí? Bueno, pero... Bueno, para el bueno. Que vamos a ver? O de sempre. Que vayamos polo de sempre, sí. O de sempre. Sí. Para iso, quedámonos aquí e comemos o porco que matei a semana pasada. Vamos, non máis con mal ningún cabeza, Que nos ven moi ben, ahora que nos imos de xira. Pero como que non máis ben agora que vamos de xira? Seguro que está todo el desexando que vayamos. Estes dous non saturan nin el eso. Nós somos nós que non sabemos nada de marketing. Que marketing e que marketing. A ver, sabe. A nós que vamos a ver, o de sempre. De sempre. Que di que vayamos polo de sempre. Pero é que o de aquí. Pero como que hai que ir? Hai que ir, pero se perdamos carto, rapaz. Pero poñemos o nome do noso povo no mapa, pisamos a alfombra, coñecemos xente importante, Ai, claro, e poñémonos con eso. ai, sí, porque quando se levante un... E botamos un normal. Claro, eso non se come, eso non se come. Pero non se come. Efectivo. É que non é elegancia natural. María e Mancho. Non é María e Mancho, é Calda e Mancho. Eso que queda, xente. Bueno, que pasó. A línea de los dos chakras unidos, conectade con entonade conmigo, mami. Son paz, son equilibrio, son felicidade. Xa escoito o vosso silencio. Profesor, que horas serán? Este viene para acá. Pero que xamón! Como cheira isto, por Deus, por Deus. Isto ten polo menos 5 jotas mayúsculas. O que pesa! Caramba! Aquí en Allariz os porcos fan crossfit. Ordia! Aproveitou ben o viaxo, rapaz. Ai, Dios mío. A ver se ven o Mancho collemos e pómonos a... Mancho! Hai Mancho!
unha casa rica! Mira que xénero! Caldas! Onde se meteu este home? Non, sin o final, porque traballar eu só. Caldas! Caldas! Mancho! ¡Ay, Mancho! ¡Mancho! ¡Mancho! ¡Ven, Mancho! O Caldas co boviño tamén, Cago en 10 que ben se manexan aquí. Caldas, onde estás? ¡Mancho! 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 Que? Ti que? Onde está? ¿Qué? ¿De dónde sacaches todo esto? Nunha caixa que había aí abaixo que puña para a señora alcaldesa. Como se nota que aquí todo arranxamos con comida e bebida, Mira, chega. Este cheirinho, encanta o cheiro de afumado e curado pola mañá. Cheiro a victoria. Pero, home, que che teño dito, que che teño dito de coller o que non é teu, De que? Xa estás deixando iso onde ten que estar. Sí. Pero que dis? Ti mismo dixeches. Que? Que ti que ibas vixiando e eu iba a buscar provisións para a nosa xira. Pero que dirás? Ai, que dirás? Anda, que andarás inventando, que inventas na cabeza dun tiñoso, que andarás inventando, anda. Como ia eu dicir iso? Ti, pero se me acordo perfectamente, tú con esa galantería que te gastas ahora, dixeches. Como se atreven eses do Agadí a non darnos ningún só euro de subvención polo noso espectáculo? Eses pensan que vivimos do aplauso da xente. Sabes o que che digo? Que estes non van quedar sin comer, porque le van a mi comer o corpo. Que home, se non se escolta ninguén, Está ben. Que? Está ben. Eu tamén estou metido no allo. Está claro que eu tamén estou metido no allo. Vale que eu tamén me quedei dormido, home, pero... Había que facelo con un pouco máis de disimulo das provisións, home, de maneira que non se enterara toda esta xente. Que van pensar agora de nós? E seguro que por aquí hai xente que fai youtubers e podcast e destas cousas. E tú como influencer que eres tamén sabes que co internet ahora as novas voan. Pero Carlos, estás ben? Que xente? Pero ti que dis? Pero ti non sabes que entre esta xente nós hai o que se chama cuarta parede, que xa estudiamos. O cuarto que? A cuarta parede. Podemos subila, podemos baixala e podemos movela. Como se fixo cos marcos de toda a vida, home. Espera. Que? A ver se te estou seguindo porque igual non te estou entendendo. Estás tonto. Ti queres me dicir que eu podo velos e escoitalos a eles, pero eles a mí non? Efectivamente. Ti estás seguro? Non vou estar. O espectáculo escribímoslo nós. Iso está ben, Iso está moi ben. Pero oes, Que? eu por se acaso, Que, como ao final fun eu que me quedei dormido, Que? voume facer un pouco responsable do que poda pasar, sabes? E vou facer desaparecer as provas. Por que pode pasar? Non intentes determe. Eu sacrifícome polos dous. Non, sabes como te sacrificas. Sí, quieto. Alguén o ten que facer, home, E sabes que roubar está feo. E tamén está feo que non roubaras un pedazo de pan. Pero pan tamén hai, home, mira, é de bo tamén. Gracias, no, así pode baixar. Se non de outra maneira, como vai baixar isto só? Isto é durísimo. Non, pero mira, Está bo, mira unha cousa, o mellor algo de culpa non sei de que, pero algo teño, Ti que vas ter, home, ti que vas ter. Ti eres ben generoso, Ti eres ben generoso, Ti que eres unha víctima da sociedade, que non te enteras de nada. É lo que ti eres, unha víctima. Quieto, que te vai sentar mal, home. Eso é para a xiga. Ai, Dios mío. Que foi? Estás ben? Estás ben? Toma. Non me pasa. Isto que mierda é? Esto é licor. Del polo, porque... Esto foi. Bueno, vai baixando.
Sí, non, A verdade é que cando queres eres efectivo, non das nin a prova. Nada, quieto. Ben, pois agora vamos cambiarnos que xa son horas. Pero que des cambiarnos horas de que? Xa me sei, ti fame caso a mí. Vete para cá, que non vamos cambiar, ó. Que Tú hora? non liches o guión, ó. Ahora hai que cambiarse. Dame caso, quita a bata. Xa, aquí. Sí, quita a bata. Vámonos cambiar. Odía, Pero ti vas, me despido, ti cara. tamén. Home, hai que cortar que xa che sai por baixo. Unha boa poda aí, Ai. Que? Como a temos? Home, como a temos disposta porque faga falta. Non, hostia, a cuarta parede, como a temos? A cuarta parede, fenomenal, maravilla. Aí está. Os Caldas, Que? eu penso que esta xente nos está vendo, Non nos quita ollo de enriba. Pero ti non estabas seguro. Ti non estabas... É a última vez que che deixo facer as anotacións a ti só. Eu que sei, ó. Ahora a ver como saímos desta, home, a ver como saímos desta. Ei, a solución máxica. Caló. Non, o dedo non. Sí, home, sí. Non, o dedo non, Xa o temos preparado. Que non, que Que non, vamos a ensayar. O dedo non, home. Sí, Date sí, quieto sí, con ese dedo, home. mira. No. Ei! E ahora que facemos? Home, home, alegría. Ai, un pouco de Sí, home, sí, venga, home. Home. Sí, home, sí. Pero non sei como sabrá, Sí, home, sí, venga, home. Tú dale, home, te dale, home, te dale. Namoreime dunha nena porque la cantaba bene, agora morro de fame porque cantar non me mantene. Ven bailar, Carmela, con zapatos altos en media de seda, en media la brava, baila Carmina, mi enamorada. ¡Ves qué divertido es! Sí, home, sí, mira, haremos innovar. ¡Maravilla! Alegría dio la dea, alegría dio la dea, non hai maior alegría que ter a barriga chea. Ven bailar, Carmiña, con zapato baixo e media de seda, e media de seda, e media labrada, e media Carmiña, miña namorada. Si soy un poco que esta gente tiene miedo, home. ¡Maravilla! Sí. Esta noite é mala e outra. E mala e outra pasada, avalei unha pena que nunca fora lavada. Ven bailar. ¡Dalle! ¡Está tú! En media de seda, en media labrada, en media Carmiña, miña namorada, en media Carmiña, Carmela, con zapato baixo, en media de seda, en media de seda, en media labrada, en media Carmiña, miña namorada. Cala. Chegamos, pero queda bonito. Estes amigos teus de Radio Cor levan unha presa, amigo. Home. Son vos, Este que toca o violín debe de levar LSD ou algo así, por. Dios mío, ainda por riba, que é eso? Ven bailar comigo. A Carmiña non lle dá tempo a respostar, Pero está guapa, home.
Ai, sabes que pasa? Que estos da Gadí gusta, e estas cousas raras, isto dá puntos, Sí. E o difícil que é bailar e cantar ao mesmo tempo, que? Ves o que che dicía? Ora ten mérito a Sonia Serena, Si, esas coreografías e esas músicas están preparadas, non? El ven a bailar toda a noche, esas cousas, non? Home, ti que pensas, home, ti que pensas? Isto non ensaño máis témolo feito, home. Eu creo que elas copiaron un pouco da Ana Quiro, que tamén tiña ese xesto. Será outra cousa, pero bueno. Bueno, como vas, va? Eu vou ver, veña, dalle. Telo, non Sí, tienes? está indo, veña. Vale. Esta xente espera, home, esta xente Xa espera. tienes que había que ensayarlo, porque ahora que? Ahora está aquí esperando esta xente aquí. Sí, home, sí. Eu boto na pecha porque claro, fai un calor. Ti vai andando, home. Bueno, que? Veña, dalle. Tiramos logo. Eu espero, dalle, veña. Tiramos. Veña, dalle. Veña, vai. Veña, vai, pon estigo, veña. Abaixo a cuarta parede! Boas noites e benvidos á gala de premios do Festival Internacional de Curtas de Comedia de Allariz. Horrible! Ai, Carlas, quen te viu, quen te ve, macho? Tanta pomposidade, benvidos á gala de premios. Pero, home, pero tú non sabes. Esta xente xa sabe onde ven, home. Xa sabe o que ven a gozar. A ver, non nos ten por que conocer todo o mundo en Allariz, mancho. Pode haber algún despistado, algún que viu luz e entrou, porque isto é gratis. Como que non? Se este é o evento máis esperado en todo o ano Allariz. A gala do Río presentada polo Carlas e o Mancho. Os CEM. Pode ser, Pode ser. Porque pensando ben, este é o terceiro ano consecutivo que vimos presentar a gala. Esta xente o está esperando todo o ano, caramba. E mira que pasan artistas vos por esta vila, Non viron cousa igual, É que non sei o que ten esta vila, amigo. Non sei o que ten esta vila que sempre voltamos. O mesmo que non sei o que ten o Rir Panós que sempre voltamos. Mira que eu quixen vir, pero a verdade é que o trato non é moi bo, Polo trato non é. Non? Polo trato non volvemos. Pero bueno, Porque hai moitísimas cousas. Tedes que saber que hai moitísimas cousas que nós non nos explicamos. teñen que saber. Mira, nós non nos explicamos o presupuesto que ten este festival. Como é posible que levemos 3 anos vindo aquí e nunca nos poñen onde dormir? Nunca. Menos mal que ainda imos arranxando bastante ben. No, este ano fomos arranxando así, porque fomos encontrando por aí e montamos aquí campamento. E ahora xa nos sentimos como na casa. Sí, por fin estamos como na casa. Todo empezou naquela reunión co Óscar, acordas? Todo bico. O do Viso. O do Viso. Do Viso. Co Óscar do Viso. Tú acordas que nos dixera? Non, pero... Seguro que te acordas da coleta. Coleta, que lle tiraba a cara para atrás, esa ridícula que facía os ollos, pum! Eu pensei que casi nos temos que apañar do chan. Sí, facer... Ollo! Pero non, aquí vamos, te acordas que nos dixera? Non sei, di. Digo chuelo. Pero espera, que non se contaba nada. Bueno, eu vou proxectar un pouco, vaya. Porque son actor. Queredes vir presentar a gala do Río? O Río? Vamos situar entre os galegos ilustres. Dixo así, sen vergonha ninguna. Ois, pois ao final razón non lle faltaba, Porque ahora xa estamos á altura de Rosalía de Castro de Castelao. Señor, sí, señor. Estamos aí descansando entre follas novas e sempre en Galiza. E que pusemos a cama na biblioteca. Ai, que bonito do campamento, que esos son uns recordos o do campamento cando eres neno, non? Ese é un recordo que levarei eu sempre tamén comigo na miña memoria de neno labrego, Que literal estás, home, que literal. Es que non vas morrer mañá, home. Bueno, a veces dame por estas cousas, home. Pero sabes o que pasa? Que? O que eu non me explico é como ainda non nos deron o premio Rir Contigo, home. Non che falta razón, Que non queremos dicir que non levara os anos anteriores non o merecer. No, por Dios. É máis, mira, para facerlle honra, vamos facer un repaso. Rápido, veña. Un repaso rápido, mira. O primeiro ano, levou o Rir Contigo o noso pai, artístico. O Carliños. Carliños Blanco. Hombre, Carliños Blanco. Chamámoslle pai artístico porque dixonos unha cousa que era como unha caricia e unha hostia ao mesmo tempo. Non se sabe cal domina, pero dille o que nos dixo. Aquí, dixo aquí. Puxos aquí e dixo. Facer o humor é moi difícil. Pero estes dous fan un humor moi inteligente. O día que non se pisen serán a hostia. Desde aquela facemos espectáculos a 4 metros. Así cun zapato do cincel. Ya no seguinte que meu. Dixo ti, o bichero. O Luís, o Dávila, home, é de poucas palabras, pero puxose aquí e fixo. Fix. E fixo unha viñeta que está ahora ali na produtora, na oficina do Óscar do Vico. Do Viso. Do Viso. Do Viso. Pois este ano vanlle dar o... Como Como se chama o rapaz este?
Si, que vimos chegar esta tarde no seu Land Rover, home, o que se O chama. do Pelaxio. Si, guapo non é, pero é grande, ten un pelazo... Sí, o Luis Faera. Que vai ser o Luis Cera? O Luis Cera debe estar facendo footing na Ponte Romana ou grabando algo con Luis Tosar, por aí debe estar. O Luis Cera. O Miguel de Lira. Non, Miguel de Lira non, pero estamos preto porque creo que era o cuñado. O Federico Pérez. Vamos a ver, Federico guapo vai no poste, pero pelazo... Home, guapo, Pero pelazo... Home. Non, estamos preto. O outro cuñado, outro. Sí, home, o que estaba metido na fariña. Ese, da fariña. Se me quere sonar, home. Se ademais ali en Muxía puxeronlle un cabo, puxeronlle o seu nome, home. Ali en Muxía... Xa me apunto. Touriñán. Touriñán. Eso, ahora sí. É moi bon rapaz, Vai moi ben para estar empezando, Sí, promete, Sí. Unha cousa. Que ben, Mira, repasamos por aquí así unha constelación de humoristas que xa recibiron premio e outros que ainda non. Pero de quitados estes que nomeamos, quen crees que pode levar ao siguiente rir contigo? A ver, eu creo que a nós non nos van a dar. Entón... Con nós creo que non contan, pero así, a ver, vou buscar pola H. Pola H de humorista, galego, así deste nivel, non? Que nesta constelación. Así como a nós. Xa sei. O Lóstrego de Compostela. O Lóstrego de Compostela. Ai, está farto de velo. Ustedes piensan antes de hablar o hablan tras pensar. La niña y las chuches. Las chuches. ¡Viva el vino! O Lóstrego de Compostela. O M. Rajoy. Eso son palabras mayores. Ay, sí que podría. Perfectamente. Para que logo digan que non damos idea de organización, Falando de organización, ves as miñas. Porque, mira, na organización, mira que entras, hai xente, a organización que organiza, por eso estamos a organización do Festival RIR, vai cambiando, vai entrando xente, vai sendo xente. Pero o trato sempre é o mesmo. Sabes que entrou este ano? Este ano entrou a Candela. Sí. E mira a min que me gustaba esa rapaza, Que ten unha cabeza... Sí, ten moita cabeza, sí, señor. Bueno, das que estaban tamén temos que dicir que nos gustaba moito a ver. A ver. É moi boa rapaza, sempre nos tratou moi ben. É unha grande persona. E dígoche máis, e é 7 veces máis forte que a ti, é veloz, e sempre está de bon humor. Sempre. Vaya parella as dúas, que me dixo a alcaldesa que van facer este ano o desfile das cabezudas e as ananas. A Candela rasca as dúas paredes na zona bella da Lleriz. E outro cupo no char. Ai. A verdade que pasamos ben aquí no Rir, non quería vir, A verdade que temos pasado por aquí uns momentos. Que bueno temos pasado aquí no Rir, verdad, Mancho? Veña, chegou o momento. Sí, non podemos seguir así por conta darlle. No. Alargalo máis é unha penuria. Ben, despois de moitas conversas que tivemos ali en Amieiro, Mancho teu, si vir o Rir ou non vir o Rir, se nos compensaba, se non nos compensaba. Pero, mira que dixen que non me iba a emocionar. E que ao final... Queres que o diga eu? Non, ti non queres moi bruto. Digo. Caldas. Se fuerte. Vale, veña, así, sin paños calientes ou paños quentes. Ou calentes. Pois eso, que despois de falar moitas horas, decidimos que este vai ser o noso último rir. Non temos motivos para voltar máis. Deixámolo. Esta é a noticia máis importante en todo o mundo. Sí. É trending topic. No, é que esta nova xa está por diante da salida de Messi do Barcelona. E mira, la Liga puido evitar que Messi se fora do Barcelona. Certo. E vostede, señora alcaldesa, podería evitar que nos deixáramos o Rir. Acaba de romper o corazón a centos de miles de alaricanos. E todo por non cumprir co que falamos o ano pasado. Onde está a estatuiña que lle pedimos aí fora? Que non tiña que ser de ouro nin de prata, podía ser de latón. Non bastaba con un carteliño que puxera benvidos, 100. Unha pegatina na porta de aquí da Casa de Cultura. Unha pequena paparota onde regalaran un pin, 100. Porque digo eu. Que máis podemos facer nós? Que máis podemos facer nós por Allariz? Que máis podemos facer nós por Allariz? Abrirnos aquí en canal, que máis podemos facer nós que diriximos o proxecto de recuperación e restauración do casco histórico de Allariz, de Santa Mariña de Augas Santas e de San Salvador de Penedo. Efectivamente, e nós que ca nosa ferramenta fomos ali, liña a xachar, a facer a excavación do complexo arqueolóxico histórico da Armea. Remodelamos todo ese casco histórico
conseguimos que fora nomeado Premio Europeo de Urbanismo. Con estas manciñas, e ademais un casco histórico donde xa habitou un rei medieval parente noso, Alfonso X o Sabio. Parente por parte dos décimos, como da lotería. Porque cando nós vimos a Allariz, o turismo aumenta un 123%. Cando nós vimos a Allariz, celebrase o rei. Cando nós vimos a Allariz, sai o sol en Aciarreca. Cando nós vimos a Allariz, florece o xardín botánico. Cando nós vimos a Allariz, aos 9 meses hai un baby boom! Oh, Escalas, Que ó, estive eu pensando, en que momento? ahora nesta transición dramática. Sí, dime. E digo eu, Que? ahora imos ter tempo, Moito. de algo hai que vivir. Certo. E ahora que os políticos se meten a cómicos, Certo. e se montamos un partido político. Para. Espera un segundo, que... Venga. Cada xente que nos sigue. Yo que nos queren aquí todos por... O que nos quere todo o mundo por aquí. Pero, é que non ganáramos as eleccións, Peores cousas se viu na democracia ourensana. Mira. Digo unha cousa. Isto hai que facelo en quente. Veña, va, Quente. veña. Ímonos registrar. Veña, mentras que poñan... No, esta xente que vaya a mexar, o que fume, O que poñan ese vídeo, que poñan a veces bonito do Reiro, non? E que fale Óscar do Bico. Bueno, si teñen o vídeo, que a saber se o teñen. Veña, fale Óscar do Bico dunha vez. Pero, que faz? Que? Que está pa cá. Vou. Veña. Veña, Dale, como o tempo. Dale, veña. Bueno, benvidos e benvidas un ano máis á gala de entrega de premios do Festival RIR. Como poderedes ver, os que viñastedes noutras veces, habitualmente sacaba un papel, me enrollaba un montón e me dixeron: Óscar, eso tes que acortalo porque aí a gala perde un pouco. Entón, veño así a peito descoberto, sin papel e sin nada. Simplemente pois dar as grazas enormemente a todos os que fan posible
o festival, en concreto esta edición, como é o Concello de Allariz, como é pois a xente de cultura que traballa, pois podería decir para nós, porque realmente son parte do equipo, digo todos os anos, realmente cada ano podo volver a dicilo. Este ano ademais se curraron un montón pois todo o que é engalanar a vila de Allariz, que quedou fermosísima, e pois hai que agradecerlo a eles. Tamén moitas gracias á Deputación de Ourense, que nos volve a apoiar neste evento, que para nós tamén é moi importante ese apoio. Tamén aos patrocinadores, que é a editorial Aira Editorial, Oca Hotels, por suposto, a todos esos veciños que teñen un pequeno establecemento e que co que poden colaboran co festival, porque todo suma, tamén é moi importante para nós. Penso que cada vez o Festival RIR se sinte máis pois da vila, notámolo, pasannos cousas que realmente nos emocionan. Eu outro día pois iba pola rúa e se chegou a mí unha señora e dixo: mira, tú eres o do Festival RIR. Claro, nese momento eu non sabe moi ben que dicir, eu digo, ostras, a ver se quedou alguna débeda do ano pasado, sabes? Pero, dicen, sí, somos máis. Eu dicen, somos máis. Non por si acaso. E dime, pois, realmente non sabedes o que significa para min esta semana do festival, porque vou a todo o que podo, me facedes un ben moi grande. Para min, pois, recibir isto, que ademais o recibimos non só dunha persona, nin de dúas, sino de moita xente que está a falta pois de esos momentos divertidos en compaña de outros, nos fai pois crecer, medrar. Así que, tamén quisera dar as gracias enormemente a todos esos voluntarios que participan do festival, que sí que é unha labor a veces complicada pedirle a xente que veña de forma desinteresada a poñer o seu tempo e o seu traballo. Por sorte temos un equipazo de xente que sin ela pois tamén coseríamos. Pois nada, dicirvos que agardo que disfrutedes da gala, que non lle fagades tampouco moito caso a esta xente, que é a última vez que vai vir aquí. Pois que o pasedes moi ben, que para nós é moi importante que botedes unhas risas, unhas gargalladas, convidarvos, por suposto, a seguinte edición, que ainda que é moi cedo, xa estamos dándolle voltas, vai haber moitas novidades, e nada, que tamén un moi garimoso aplauso para todos vos, porque sin público realmente isto pois non tería sentido. Así que moitas grazas e seguir disfrutando. E xa está. Non vais a dicir nada despois do que dixemos. Non vais a dicir nada despois de dicir nós. Ti non tes corazón, Tú non tes corazón, mira que nós te temos tratado ben, Fun eu o que convenceu este home pa vir. Anda, pasa. Mira, pasa, que non estés contentos, Anda. Que horas xa somos políticos? Digoche máis, Que sorte que pasamos de ser artistas a políticos e cambiamos o talento polo talante. Que si non... non son noso. Veña, vamos a avanzar. Veña. Queridas veciñas E veciños de Allariz, aquí comeza a andadura dun novo partido político. o CEL, Un novo partido político que dará que falar. máis ou menos, ou máis. Ben ou mal, pero dará que falar. Un partido político que se preocupa dos seus conveciños e conveciñas. Sobre todo de nos dous. Porque di o noso eslogan. Onde vayan os CEL, vai ti tamén. E vede aquí a imaxe de partido. A boina e o pano para o voto tradicional. A roupa moderna para o voto juvenil.
e os calcetins e as chancletas para o voto estranxeiro. Atentos a internet, a Instagram, a Twitter, a Tinder, a Tigres, a Brinder, a Finder, a todas as redes sociais, a todos, Incluso MSS. a todos, politonos, todos, porque pronto sairá o noso himno, un himno feito por unha grandísima letrista, un himno feito por... Olé, Marta Sánchez. Vai ser unha gran campaña. Imos ir casa a casa, persoa, imos dar a mão, imos facer papalotas, imos facer primarias, secundarias, terciarias, imos facer todo. Vai ser unha loita encarnizada. Papalota vai, papalota vai. Para! Que pasou? Deixe un flato? Isto da política é moi cansado. No, sí. Imos necesitar máis xente. Que un partido non se fai con dúas personas. Home, menos mal. Ou sí, bueno. Vale. A ver. Pero estou tranquilo que eu xa teño pechada ou case pechada a equipa de partido. Pero cando fixeches iso? Aquí no marco de personaxe. No marco de É personaxe. que niso? Bueno, sabes que a parte do Segurata, o Rarito, a Asmita, o Raimundo, o Picadura, a María, a funcionaria, con eso todo xa contaba. Claro. Ben, pero teño outros dous fichaxes estrella. Que? Mira, Que? Non, pero non. mira, son xente que ten que ver con a miedo. Dici? Sí, ten que ver con a miedo. Ves aquí esta fila, non? Ves? Claro, sí. Aí, ao final do camiño. Final do camiño. Oh, claro. O mozo da última fila, aí. Ah, o rapaz con lentes de pasta. Ese, dígame. O Guillermo Carbajo, home, Guillermo. Efectivamente. Que alegría verte, que maravilla, Si na familia ten un restaurante ali, na miede de platos combinados. Efectivamente, por eso Guillermo vai vir para bienestar social. Ai, aprendes pronto. Home, claro. Sí, señor. E agora que eu sei que tes astigmatismo, fíxate quen está aí ao lado, ó. Mira, tamén, aí. Oh, a Seira Fariña. A mi irmá. Oh, a neta de María Soliña. A neta. Ai. Que vive ali ao noso lado, Sí, home, sí. en a Cáceres 38, vive ali. Pero se a súa tía ainda vai ali recoger castaños castiñeiro da Serra Moura. Efectivamente. Ai, que guapiña está, claro, fai tanto tempo. Que che parece se a colocamos en medio ambiente ou medio rural ou por aí? Ah, pues pintaría moi ben aí. Fantástico. Oh, que maravilla. Perdón, Oh, estás guapa, Canto tempo, Oi, oi. Atención. Que? La que se avecina. Que pasou? La que se avecina. Que? Teño aquí unha mensaxe que vai pechar xa o partido político. Ai, quen? Unha persona que se quere unir. O Jaco. Que vai ser o Jaco? Non, home, non. Alguén que ten que ver con nós, con amieiro. Que? Mira, vou choler o mensaje. Va. Pon, hola. Hola. Siento no poder estar aí con vosotros. Siento no poder estar aí con vosotros. Claro. Con nós ou con eles? Con todos nós, todos nós. Pero os estoy siguiendo por streaming. Hola, que xis, hola. Hola. Podedes contar comigo para o vosso proxecto político. Sabes quen é? Quen? Norma Ruiz. Oh, Norma! Eh? Ai, como me gustaban esa rapaza. Ui, eses veráns, Eses veráns en Amiero, cando os veráns de povo eran veráns. Na Ali cas bicicletas todo o día hasta a noite que decía a miña nai: Mancho, ven pa casa, home, ven pa casa. Oye, que se me está vendo agora unha anécdota da Norma. A Norma. Igual podo contala. Sabe, a anécdota da Ciegacitas. Non. Ah, non, da Ciegacitas. Non. Bueno, contar. Non. Como si que esta xente da casa. Calas? Bueno, é un momentiño, mira. Norma, que sempre foi así moi pámpega, foi así sempre moi simpática. O macho, cando era adolescente, andaba atrás dela. E todos nós preparamos unha ciegacita. Non foi así. Xame si. Entón chegou o mancho, e ela que moi vacilona dixo, chegou o mancho e dixo: como te chamas? Como te llamas? E ela dixo: yo soy Bea. E pasou todo ben chamándolle Bea. Nos escollallábamos de risa para arriba, para baixo, o tipo puñose rojo, mira así como está ahora sudado. Non foi así. Señor, dame paciencia, porque se me das forza... Pois cuéntame tú como pasou, a ver. Non conto nada, é máis... Para que estamos aquí? Hai algo que celebrar. Ten razón. Hai que entregar os premios. Pois veñemos eso. Si nos temos aquí que nos van coller polvo, home, van a coller polvo os premios. Veña. Pois mira, facemos unha cousa. Nós non vamos facer todo o traballo. Home, non. O noso turno de palabra creo que xa máis ou menos vamos a gastar. Va. Que suba así o xurado. É que non somos jurado. Pois mira tú, que casualidade que os xurados son Guillermo Carbajo e Sheila Fariña. Os do noso partido. Sí,
Yo estoy medio colocadillos. Xa estás movendo as influencias, Hai que ter amigos ata no inferno. Por favor, Veña, Guillermo, por favor, Guillermo. pon a máscara, pon a máscara. Abre por aí con o micro. Non facemos vos das azaifas, que sería agora. Logo Azaifas, cabichas, ahora hai unhas palabras moi bonitas no galego. Marco, que borramos igual sin micro incluso, Sí, eu creo que nos vale sin micro tamén, Pero... Sí, bueno, tamén tes razón. Que- Pero esto ahora como só levei vai? este aí non vou levar o traballo de levar os telis. Bueno, nos quitamos las mascarillas. ¿Cómo va este momento protocolario? No somos convivientes. Sí, no somos convivientes. Bueno, hola, ¿qué tal? Moitísimas grazas. Queremos formar parte do vosso partido, por suposto, contade con nós. Se non, non o diríamos. No, evidentemente, claro. Toma, Eh, pon a FFP2. Bueno, pois voi... Bueno, que xa me poño nerviosa con estas cousas. Boas tardes a todas e a todos. Moitísimas grazas, Óscar, por contar con nós para isto. A continuación, non nos imos demorar, imos empezar co... Nos falta un vídeo de Norma. Primeiro, non sei se vai sair agora, ou empezamos cos... Esa rapaza que temos ali no vídeo é becaria. No, home, temos ese vídeo? Pois, dámosle paso a Norma. Hola, buenas noches, espero que estéis disfrutando muchísimo de la gala. Me hubiese encantado estar ahí con vosotros esta noche, pero me es imposible por causas de fuerza mayor. Y aún así quiero darle las gracias al Festival RIR por invitarme, a Orense y a todo el mundo, Óscar, que es majísimo, y por entender todas las posibles cosas que pueden ocurrir en la vida. Y bueno, desde aquí os mando un abrazo enorme y quiero daros las gracias por apoyar la cultura, por tener esta iniciativa y por seguir adelante con toda esta locura del cine y la interpretación. Dar la enhorabuena a todos los que han concursado, a todos los premiados y seguir adelante. Y bueno, ya sin más dilación, quiero dar el premio a la mejor interpretación femenina, que es para Verónica Andrés por Pura Sangre. Enhorabuena. Y me la veo un día con el dedito así, mirándome, señalando un libro de pintura como una loca. Ve aquí. Pues va a caer, sí, sí. Y digo, ¿esta pintada qué dice? Velázquez. Estaba diciendo, ve aquí. Por el cuadro de las meninas de Velázquez. La tenemos grabada en vídeo. Mira, podríamos haberlo traído. ¿Haberlo dicho? Bueno, está en VHS, ya no se puede ver. Pues muchas gracias, me siento muy afortunada. Me encantaría estar ahí con vosotros, así que espero visitaros cualquier otro año, no ha podido ser, y desearos pues larga vida al festival. Gracias por existir, y a los que me habéis votado, pues un abrazo enorme. Muchas gracias. Quiero dedicarlo también y compartirlo con todos los que participan en el festival y sobre todo con el alma mater de este proyecto, de Pura Sangre, que es César Tormo, y con todo el equipo que arrastra, que es una gran familia maravillosa. Y bueno, que me siento muy afortunada. Gracias. ¡Salud! Bueno, hai un erro no vídeo de Norma, non sei como non está aquí, podemos corrixira, non? Sí, Norma, se nos estás viendo desde casa, un saludo. Mellor interpretación, non existen diferenzas, non hai un premio para mellor interpretación feminina e outro masculino, simplemente é mellor interpretación, e a verdade é que foi unha pasada. Quen viste desa curta sabe delo. A continuación, o premio Fundación Vicente Risco o mellor guión é para Gerald B. Fillmore por Hold for Applause. Clap. I have the applause for the healthcare workers. I have to go to someone's IPO in Madrid. Yeah, we do it like every day. It's actually quite nice that they do that in Spain. Rebecca, what is it? What do you want to talk about? Okay? Actually, no. I don't have the coronavirus or anything, right? But I just feel like okay, well, you just, I don't know. Shit, wait, you're breaking up. Wait.
You're breaking up, Rebecca. I can't. You're breaking up. You were breaking up. No, I said you were breaking up. Yeah. What? What? Did you hear anything what I said? No. I met someone. Hola a todas y a todos, ¿qué tal? Soy Gerard Gilmore, director y guionista del cortometraje Call for Applause desde Los Ángeles, California. Muchísimas gracias a todo el festival por este premio a mejor guión. Nos hace muchísima ilusión, bueno, y a mí particularmente. La verdad es que es una idea que nació durante el confinamiento y tener la oportunidad de que se convierta en corto, que llegue a festivales y que encima la premien, pues es un honor. Enhorabuena a todas las premiadas y a todos los premiados en el festival, y gracias a la organización, al jurado, a todas las personas que lo han hecho posible, porque bueno, pues, la verdad es que estos festivales, estas iniciativas y especialmente los premios son muchas veces esas palmadas en la espalda que necesitamos los y las cineastas para seguir adelante y para sacar proyectos y premiar el cine en grande, en pequeño y en mediano formato, y sobre todo la comedia, que a mí es lo que me mueve siempre, a buscar la comedia además para abrir el corazón y tascar. En fin, muchas gracias a todos. Un abrazo a la... Vale, pois vamos co premio a mellor dirección, que é para Felipe Garrido por Volvemos en 5 minutos. No seas como él. Nuevo BRX C40 Hybrid. BRX, live your life. Hola, soy Felipe, el director de Volvemos en 5 minutos, Spots Paralelos. Por supuesto me encantaría estar allí con todas vosotras y vosotros compartiendo lo contentísimo que estoy con este premio, pero lamentablemente no he podido acudir a Yariz. Así que lo voy a intentar trasladaroslo desde aquí. Estoy muy contento, me hace muchísima ilusión este premio, así que en primer lugar muchísimas gracias al jurado del RIR por haberme concedido este reconocimiento tan bonito. Gracias también a todo el equipo del festival y por último, claro, gracias también a todo el equipo humano, al equipo técnico y artístico que hizo posible Volvemos en 5 minutos. Y nada más. Me habéis dado un alegrón, así que nada, pasadlo genial esta noche y os mando un abrazo muy fuerte desde Madrid. Chao. A continuación, o premio mellor curtametraxe documental para Confinados con una niña de 4 años de Paul Mallafré. Nosaltres dinem sense tele, sopem sense tele. Abans dèiem una pel·lícula a la setmana i ara una pel·lícula al dia, concretament l'Americòpolis. Estem veient cada dia l'Americòpolis, cada dia. Clar, nosaltres sense l'hem d'amagar, el posem molt amunt. Sí que jo tinc la imatge aquesta com dels comecocos per casa, no? En el sentit que quan un està amb la nena, l'altre aprofita per això, per fer les xarxes. Jo, per exemple, jo vaig anar a Nadal algunes vegades sense tenir ganes de fer res. O sigui, l'únic que he fet és estar una Hola, muchísimas gracias por este premio, la verdad. Me sabe muy mal hacer un vídeo aquí con el móvil en un parque. ¿Qué mejor sitio que hacer un vídeo en un parque?
infantil. Pero bueno, es lo típico, que uno piensa en hacerlo en casa, hacerlo bien y tal, y va pasando los días y al final, ahora tarde y rápido tengo que mandar este vídeo. Ya os digo, mi agradecimiento es total, el mío, el de mi pareja, el de Vera. Estamos súper contentos por este premio al festival, la verdad. No quiero alargarme porque estos vídeos al final se hacen muy largos. O sea, si querías decir algo, ven y hazlo, no lo hagas desde un vídeo. Pero nada, no me hagáis caso. Insisto, muchísimas gracias. Cuando me llamaron y dieron la noticia, salté de alegría y estuve ahí como 3 horas súper contento. Uno nunca espera recibir premios y cuando lo recibe, pues bueno, ¿qué os voy a decir? Muchísimas gracias. Bueno, non dixemos nada do moito que nos custou escoller as curtas premiadas. Sí que nos custou moito. Bueno, non é o caso deste premio. Porque non nos collemos nós. O premio Rir Contigo é para Xosé Antonio Touriñán. ¿Qué opinas de esto de vivir Camelle en taparrabos? Adiós, Manfred, adiós. Muy buenas tardes, ¿qué tal? Soy Puskas, desde el hogar Puskas, no sé si se da cuenta. Llamo un poco de lío de consulta, que parece ser que me estáis llevando los clientes, porque parece lo que no bebe nadie por el hogar, y que no son ustedes los que nos dejan ir los clientes al hogar. Ya le dije, no creo que sea por el papá. ¿Cómo se existe? Claro que existe. ¿Cómo no existir? Lo que no puede es no existir. A ver, esa madera vino de México. ¿Y qué? ¿Qué tenemos que ir nosotros a México a buscar el puto papel o qué? Cuidadito que allí las cosas no son como aquí, ¿eh? Allí como entres con esa chulería, lo primero que hacen es secuestrarte. Como a mi hermano. Secuestraron a tu hermano. Olvele unha reclamación, porque pareceu-me escoitar que non se vai cambiar máis ahora. E eu pensei que eran rumores ao principio, pero... Cando yo escoitei acharon o edano en Sálvame do Carnaranja. Pois dixen eu, me saltaron todas as alarmas, non? Non vamos falar aquí do Cuacuá. Cuacuá que directamente non é un alcume que pareza. Isto non é ofensivo. O carallo. Chamanlle Cuacuá porque é tatexo, non é? 2 horas tocando, entrou unha ilusión de meter os clavelitos polo cu. A ver, Mari Carmen, cerramos rampas y crochet y rack. Que es un romántico, tío. Venga, ya está. Que eres un romántico, ¿sabes? Y el Tinder no es para románticos, joder. ¡Que quiero follar! Claro, todos queremos, joder, todos queremos. Yo también quiero follar, ¿no? Sí, a ver, puedo contar. Están buscando cómicos y quieren un presentador nuevo y sí, y están pensando en ti, Frank. Non debía dicir isto, mas teño moito xeito para os temas amorosos. Eso sería maravilloso. E se pudese engadirlle unha chisquiña de pimenta, se alimenta. Gusta que te metas cos geiteiros gallegos, Eran escoceses que veñen de Ourense. A verdad que eu... Pero isto está todo feito con pladur, joder. Moitas grazas, anda que Guillermo non mo quixera dar. Grazas. No, Son no. un pouco así, ¿no? E este premio non nos collimos nós. O premio é para Xosé Touriñán. Gracias a todos os que decidiron que tiña que ser eu. Supoño que, como dixestes antes, había moitos nomes antes, pero non poderían vir. Igual que os actores que lle dades os premios, que tamén mandan todos os vídeos, eu tamén poden facer un vídeo. Pero dixeron, venga, aí. Entón, coita que decidín vir, e encima
convídame a xente dos patrocinadores, quero lle dar as grazas tamén por eso, quero lle dar as grazas tamén aos cómicos que están traballando hoxe para todos nós, a Martes y 13, ou como é Lucirraya ou Los Morancos, correcto. Gracias por recordar por do meu nome, moitas gracias. No, un aplauso para ellos, por favor. Ademais, se levades 3 anos, creo que merecedes aínda por triplicado, non? Espero que cobredes ben. Porque, sí, non? Supoño que o triple do primeiro ano, entendes, non? Sí, nada de nada, nada de nada de nada. Eso é. Bueno, está guai. Joder, pero os premios, isto é importante, xa veredes, pois, igual po ano non vos lo daría a vos aínda. Non, digo por unha cousa, porque vou fazer unha cousa, isto tamén hai que dedicalo. Entón vou dedicar a unha persoa, ademais está hoxe aquí súa nai, e creo que é a cómica máis grande que temos neste país, e pode ser que sexa a cómica máis grande que coñezamos na historia de Galicia, para min. É veciña vosa. Así que non quero tampouco que sexa dirixido o premio do próximo ano. Non é a miña intención. Pero tedes unha veciña que se chama Noemí Rodríguez, que é unha fenómena, e... La pregunta Manuel. Nada máis, moitas gracias. Tauri! Pensamos de Tauri porque é un dos nosos. Sí, eso. É o urbanismo, non quero mierdas de cultura ni nada. No. É que ti igual pensabas que viñas a Lleriza a recoller un premio e así cunha mão cada huevo, pero non... Algo hai que traballar tamén, Mira, eu si queres aguanto o premio. Sí. Aguanto o premio. E ti metes a man ao caixa, a man na caixa, porque nós que somos políticos non podemos. Pero non me entra por aí. Vale, sí. Pensei que había que meter por lugar. Vamos a sortear as figuras del gordo e el flaco. É un premio para o público que tamén me merece. E vai sacar a man inocente, bueno, a man... Foi un pouco como se decidiu o meu premio, entendo, non? Con unha papeleta sola, puñete o viñano. Esta daqui. Esta, mira. Esta que recortou ben. Ahora que este, pero igual mandou un vídeo. Pues pode ser fácil, E as figuras son para Carmina Querol Cervelló. Fai algo, que eu estou aguantando aquí o peso da comedia na mão. Hai que regalar ya. Por favor. Pode falar tamén. Podes dedicarlo. ¡Qué alegría! Bueno, creo que non vai dar levado agora as dúas figuritas, son moi bonitas. Son preciosas, sí. Una maravilla. Enhorabuena, O que queira. Vosotros. Enhorabuena. Bueno, gracias por vir e non mandar un vídeo. Muchísimas gracias. Nosotros somos asiduos de este festival. Venimos aquí a Allariz durante un mes y medio al año y estamos muy felices todos los años de participar en este festival. Muchas gracias. Leva o plato que pesa menos. Vale, xa te podes sentar que estarás cansado de tanto traballar. Moitas gracias. Sí, podes ir. Pero deixame o premio. No, podes ir. Non, é que teño que, na casa teño que presentalo porque voy a marchar un sábado. Sabes? E dixen que viña a recoller un premio, entón teño que chegar con isto. Pois seguimos co... Perdón, que isto dos protocolos é un pouco así... Non estamos afeitos. Cando nos acostumbremos, ojalá xa non teñamos que levalas. O premio a mellor curtametraxe de animación é para Loop de Pablo Polledri.
Hola a todos, un placer ser parte del festival, aunque sea de forma virtual. Quiero agradecer al jurado por el reconocimiento. Me alegra mucho que les haya gustado Loop. Quiero agradecer y felicitar al resto del equipo, a Iván, Leire, a Kaix, Cambrils, Joseba, Rafa, Diana, Guadalupe. Gracias a todos por hacer posible este cortometraje y también agradecer al festival por haberlo seleccionado y permitir que se vea allá en España. Bueno, muchas gracias y les mando un saludo muy grande desde Argentina. Chau, chau. Vamos entón coa mellor curtametraxe de ficción para Covid Love de René Nuyens. Hi, I'm René Nuyens. I'm the director of COVID Love. Thank you very much for awarding us with this amazing prize. I'm really happy with it. I'm really sorry I couldn't make it to the festival. Vale, pois ata aquí os premios do xurado, pero sí é certo que, bueno, como dicía antes Guillermo, para nós foi moi complicado tomar a decisión, porque as persoas que puidestes ver as curtas entenderedes que hai moita calidade en calquera das categorías. É certo que na categoría de ficción especialmente custou-nos tomar a decisión, porque ademais de que eran máis curtametraxes, o certo é que había moitas cunha calidade absolutamente indubidable. Tivemos moitas dúbidas a hora de seleccionar cales para que premios, non? Entón, dende a organización deusenos a posibilidade de facer hoxe unha mención especial a un traballo que consideramos que está moi ben feito, que ten un guión que é interesante porque nos sitúa nunha realidade apocalíptica nun momento case apocalíptico, porque ten un traballo moi interesante dentro da dirección de actores, o elenco, a actriz e o actor protagonistas están absolutamente increíbles, e ademais a imaxe, a dirección de fotografía, a dirección de arte, a maquillaxe, a peluquería, o vestiario, mergúllanos nun ambiente que é absolutamente maravilloso e que é moi de agradecer que se faga un traballo tan xeneroso e tan importante para unha curtametraxe. Entón, nos queremos outorgar esta mención especial a curta, non o vou pronunciar ben, creo, pero Llengua amb tàperes de David Mataró, Lingua con alcaparras de David Mataró. Apocalipsi zombi. A fimbre rosarín de tot. No, no te parles d'apocalipsi zombi. I parlo de vostra i la seva actitud. El vostre tan estrany que fa que això dels zombis sigui una anècdota. I poden fer res nosaltres. La veritat és que no. No. I no què vol dir, mira? I dai, com us hem de recuperar i tirar endavant. Què hem de fer? Estar tancats en casa nostra esperant que mos mengin. Coi, no. Sobreviure. I dai, jo no ho puc fer. Jo puc viure la meva vida en normalitat. Normalitat? Sí. Com si no hagués passat res. I record que l'he rescatada davant del portal del supermercat enrevoltada de zombi. Quina diferència hi ha entre els zombis, el càncer o que t'atropella un autobús? ¿Molta? No. Buenas a todas y todos, soy David y os mando un mensaje de agradecimiento por la mención especial del jurado a nuestro corto Lengua en Tàperes. Agradecer al jurado el reconocimiento y sobre todo agradecer al Festival RIR por apostar por el humor y en este caso por apostar por el humor con zombies. Ya veis, en Mallorca tenemos turistas y ahora zombies. Cuidado Galicia, que están a punto de llegar. Por último, ven un premio que bueno, as persoas que formamos
un pouco parte deste sector, eu creo que é un dos premios máis especiais que nos poden dar. E vou pedir a unha persoa da organización, por favor, a José Freiría, que suba para entregar este último premio. Gracias. Eu tampouco levo o micro, así que a ver se proxecto igual que vos. Pois o premio, creo que é o máis importante, como di Sheila, que otorga o público que leva toda a semana vendo curtas en Allariz. É o premio do público a mellor curta e é para, vou non dicir el, Mallorquín, Lengua ante a Pérez, o mesmo. Limpa para a campaña. No hi ha un zombi molt amable, molt respetuós sobretot. M'he d'anar? He d'anar per les tàperes encara? Un moment. Què? Accepta això que m'ha contat. Clar que encert. I si ho intent? Tanmateix ara ens que només hi ha aquest zombi, si vostè diu que és un bon zombi. Un bonbon de zombis. I vostè creu que podrien venir com un clients? És a dir, si s'acorda entre ells, podria fer una doparada. Una doparada. Sap què? Què? Bé, no, res. No, digui. Si acabaste o traballo, podedes marchar, Vale. Recordade que mañá temos reunión de partido. Vale. Xa mandamos por SMS. Vale, estupendo. Moi ben. Que bonito todo, Que vai repartidiño todo, Que nivelazo. Ben, pois agora que? Agora o noso turno de palabra, como dixemos antes, está agotado, fai case unha hora que agotamos o turno de palabra neste pleno. Os premios están repartidos. Pois entón será o turno de palabra da oposición. Veña. Que fale entonces a señora alcaldesa de nosa Allariz. compañeira. Cristina, por favor. Por favor. Unhas palabrillas para ficar esta vez. Aprende, mira como se move. Bueno, está ben que a oposición teña palabra, non? Vale, pois desde a oposición. Bueno, moitas grazas a todos e a todas por estar outro ano máis aquí. Que nos iba a decir que, a pesar da pandemia e a pesar de todas as circunstancias que se teñen dado estos dous últimos veráns, el RIR iba a celebrarse ininterrumpidamente e eu creo que, ademais, co éxito, pues, que confirma tamén esta edición, non? Eu non sei se vos acordades o ano pasado, pero ano pasado tuvemos unha gala con máis restriccións, máis triste, verdad, Óscar? Máis triste, e quedounos, bueno, pues ese sinsabor de non poder reunir a máis xente, non? Por sorte, este ano xa pode haber un número de persoas maiores aquí, e aínda que non temos nin a estatua, nin a pegatina esa na porta, que intentaremos aplicarnos para ano que ven, e polo menos a pegatina terá aí preparada, os esperamos que efectivamente aquilo que o primeiro ano decíamos e que nos puñamos como deberes, que é institucionalizar esta data no mes de setembro para que sempre ininterrumpidamente huberá unha cita ca comedia en Allariz estáse cumplindo e, por o tanto, dende nós que estamos na oposición ou dende o próximo goberno, se así, por favor, que se siga celebrando RIR todos os meses de setembro en Allariz. Así que nada, moitas gracias a todos, moitas gracias á organización, moitas gracias a todas as persoas que fustes a todas as proyeccións e a todas as actividades. E eu só vos quería decir que se en algún momento vos falla o xurado, nós temos dúas concelleiras, Maribel e Elena, que casi sempre clavan os premios. Casi sempre. Por lo tanto, se tendes algún problema, xa sabedes. Bueno, moitas gracias. Tamén ten concelleiras como nós, artistas. Que ben fala, hai que aprender, tomar nota. Ben, pois ata aquí esta gala. Esta gala remata aquí, hasta aquí chegou a moneda. Non hai máis. Pero non queríamos marcharnos en antes que as veciñas e veciños
sen agradecer, porque como me dicía miña nai, que por certo está aí, me dice miña nai, é de ben nacido ser agradecidos. Queríamos agradecerlle aos nosos veciños de Amieiro que nos axudaron co vídeo, e estamos aquí tamén apoiándonos, a Asmita, o Raimundo, os que falamos antes, o Picadura, a María, a señora funcionaria, todos están aquí. E tamén, sen antes remarcar, temos que remarcar, antes de marchar, temos que remarcar que durante esta gala non foi maltratado ningún animal, ningún político, ningún artista, nin Óscar do Vico. Do Viso. Vale. E nós agora temos que marchar porque nos esperan nos teatros para rir. Pero recordade que un día sen rir é un día perdido. Veña, vamos!